Non se queixara tampouco a nosa compañeira Alba González, que hoxe está en Cuntis rodeada de vespas, de moteiros, cun día fermosísimo e ademais de festa gastronómica. Pois sí, efectivamente, hoxe estamos neste domingo de Lacón, porque estamos a celebrar a festa do Lacón con grelos. E como non, pois logo estaremos coas cociñeiras que o están a facer, veremos como se elabora un bo Lacón con grelos. Tamén vos contaremos máis cousas. Vos queremos ensinar, como diste, temos por aquí as vespas, porque hoxe se celebra unha concentración de vespas a todos os aficionados ás motos que saiban que poden vir, que poden sair de ruta con elas e bueno, ou si non sodes aficionados, polo menos para velas, que son moi bonitas. Tamén vos contaremos falaremos de flores, porque aquí están a facer unha exposición de camelias, están a facer tamén obradoiros de palillería, de cerámica castrexa, de cestería, un montón de cousas. Todos os que queirades vir ata Cuntis, a chegarvos ata aquí, animádevos, porque hai un montón de actividades e seguro que non oides pasar nada mal. Aquí estaremos ao longo da mañán.